Comezamos, titulares. Exposición das obras feitas polos nosos compañeros na actividade de dibuixo e pintura de Password. Simulacro de incendio no Colexio Ludi. En terceiro xogan a mercar e vender con céntimos e euros. Desde esta semana pódese ver expostas as obras creadas polos alumnos e alumnas das actividades de debuxo e pintura da profe Carla e Password de Elena. Desaloxo por lume. De novo, o Colexio Ludi respondeu ao aviso de emerxencia imprevisto. Nesta ocasión por un suposto lume. Os distintos grupos abandonaron as aulas cos seus mestres polas saídas que lles correspondían ata o lugar de encontro. Foi unha actividade na que participou, ademais, persoal do 112. Os nenos e nenas de terceiro empregaron moedas de céntimos e euros para mercar e vender cousas que había na aula. Seguimos co tempo variable. Os xoves as altas presións seguen a favorecer os ceos despexados. O venres comezarán a chegar algunhas nubes polo norte que vai a poñer fin ao anticiclón. E así como de cara ao fin de semana teremos unha maior inestabilidade con a probabilidade de chuvias. Isto foi todo por esta semana. Ata a semana que ven, aquí en Teleludio.